Lenda da vila afundida. Según os vellos mariñeiros de Malpica de Bergantiños, asistía unha vila afundida nos baixos de Balgai, entre Malpica e Rafa. Un día que sopaba moito o vento e chovía a máis non poder, a vila foi afundindo e desapareceu. Aínda hoxe en día, cando sopa o nordeste e vai mal tempo, os pescadores que traballan nesa zona soen oír o repique dunha campá e o son da campá da igrexa desa mesma vila, da vila afundida fai moitos anos. No medio do mar hai unha gran pedra que nos recorda aquela famosa vila. A xente do lugar recoñece como a gran campá. Os mariñeiros tamén falan dela como a pedra maior que os guía no seu navegar.